Os lectores máis ávidos teñen esta fin de semana en Pontevedra unha cita ineludible. E eu animo a todos os pontevedreses que se acerquen porque vai haber actividades absolutamente para todas as idades e desde logo, como todo está nos libros, supoño que todo o mundo topará algo que lle interese nesta festa dos libros. Hoxe comezou a festa dos libros. 14 librarías da cidade están representadas na Praza da Ferrería, achegando unha parte dos seus catálogos aos lectores. Hai moita xente que non se achega ás librarías necesariamente, pero mesmo se non vai Mahoma á montaña, pois traes a montaña Mahoma. Nós somos a única libraría especializada, estamos especializados en arte e logo en libro descatalogado, libro raro, ou seja, que fago unha selección así nun espazo moi pequeno, pois máis ou menos o que representa a libraría. Novela infantil xuvenil, cómic e tamén un pouquiño de novela de adulto, un pouco de narrativa histórica, ten bastante acollida, a xente responde bastante facendo compras e a verdade, en xeral, estamos bastante contentos. Pero non só se poderán mercar libros cun 10% de desconto, tamén haberá encontros con autores, tanto no escenario principal como nos stands das librarías. Es mi primer cómic y es la primera vez que tengo la oportunidad de venir a firmar, porque normalmente los ilustradores, si nos dedicamos mucho al libro de lectura y tal, no tenemos tanta oportunidad para esto. Y no sé, tiene un ambiente muy guay, hay mucha gente. Temos un especial cariño cara a ilustración, as ilustradoras galegas, un pouco libro infantil e xuvenil, algo de fantasía. Nestas feiras normalmente o que se fai é asinar os autores, a autoría do texto, que é como o máis coñecido, que se lle dá máis peso. Pero a ilustración e a autoría tamén ten que ser reivindicada. Nesta edición hai dúas homenaxeadas dunha banda editorial calandraca que celebra nesta festa os seus 25 anos de historia. Se a Factoría dos Libros para Soñar chegou ata hoxe, é grazas ao apoio das lectoras e dos lectores, das familias, das librarías, das bibliotecas, dos profesionais da docencia, da mediación lectora, e grazas tamén ás autoras e os autores que lle confiaron as súas obras a Calandraca para convertelos en libros. Da outra, escritora Fina Casal de Rei, hoxe foron da man nunha das actividades do programa. A autora foi unha das encargadas de poñer voz a un poema de Rosalía, dunha escolma editada por Calandraca, acompañada das ilustracións da artista Belén Padrón. Mais ve que o meu corazón é unha rosa de 100 follas e é cada folla unha pena que vive apegada noutra. Quitas unha, quitas dúas, penas me quedan de sobra. Hoxe 10, mañá 40, desfolla que te desfolla. Actividades como esta para todas as cidades repetiránse durante os 3 días de festa, porque esta fin de semana Pontevedra, máis ca nunca, dá de ler a quen pasa.